Pois son as cantigas de Amigo, as cantigas medievais, non? E entre esas cantigas pois está Martín Codax. Eu collei unha cantiga de Martín Codax e desta lírica medieval galego-portuguesa e fixeis unha que coisa, que impresión. Fai tempo que non estudo, me sinto impresionado. Todo coisa miña, que o Eduardo é un ceo. Miro para él, pero non sei por qué. Entón, esta lírica medieval galego-portuguesa e eu puxen a miña propia melodía, non? Pero acontece que con estas de Martín Codax ten a notación musical, se sabe cal era a melodía que cantaba. E tamén se fala de que moi probablemente non era Martín Codax ni ningún home que facía estas cantigas, sino que eran roubadas as mulleres que facían as cantigas mentres traballaban, e hai toda unha tese moi interesante acerca disso. Eu estive con Socorro Lira. A miña vía de entrada no Brasil foi Socorro Lira, que é unha artista que já estivo aquí varias veces, que da Paraíba, do Brasil, pero que emigrou a Sao Paulo con moitos outros artistas para, bueno, esta industria, non? E para traballar de música. E ela fixo un compendio destas cantigas, desta lírica medieval galego-portuguesa, pois cantou estas cantigas tamén ás veces coa súa notación musical, e a maior parte delas que non teñen notación musical, pois fixo elas músicas, e presentou o seu disco Cores do Atlántico na illa de San Simón. Entón, pois a partir de aí eu fixen este tema meu e de